¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a Vía V. Este 30 de junio ha sido un día particular para la política gallega. Alcaldes y concejales de algunas de las principales ciudades del país han tenido que declarar delante de la jueza Pilar de Lara por presunta corrupción dentro de la famosísima y conocida como Operación Pokémon. Mientras tanto, a unos kilómetros de Lugo, donde tenía lugar estas declaraciones, en Ourense empezaba el juicio contra el expresidente de la Diputación, Xosé Luis Baltar, una persona que para muchos representa la sublimación del clientelismo y del enchufismo como práctica política, algo que de alguna forma está tratando de investigar también la jueza Pilar de Lara. La verdad es que un testigo ajeno a lo que hoy está pasando en Galicia, si se hubiese apostado delante de los juzgados de Lugo, no daría crédito a lo que por allí pasó. Bueno, todas estas personas y algunas más, hasta 18, prestaron declaración delante de Pilar de Lara. Esto por lo que se refiere a la operación Pokémon, en la que, por cierto, va a haber alguna sorpresa porque alguno de los imputados sigue insistiendo en que ha habido un error monumental en su identificación. La otra imagen de la jornada, les decía, tenía lugar en Ourense. Allí, el otrora todopoderoso Xosé Luis Baltar, el hombre fuerte del Partido Popular en la provincia de Ourense durante más de 20 años, la máquina de las mayorías absolutas, el cacique bueno, se sentaba por fin en el banquillo de los acusados. Bueno, Baltar tendrá que responder de un delito de prevaricación. Se supone que colocó a más de 100 personas en aquel Congreso Provincial del Partido Popular que finalmente le facilitó el acceso a la presidencia del partido a su hijo, José Manuel Baltar, que, como saben, en estos momentos es el presidente de la Diputación de Ourense. Alfonso Iré, moi boa noite. Bueno, xornalista, director de A Nosa Terra durante máis de 30 anos, neste Sintres, autor, está presentando estes días Eu estaba ali, pequenas historias de Galiza, e vos falar enseguida do que contas este libro, pero se mañá tiveras que escribir a crónica do que os aconteceu no país, en que te fixarías, Afonso? Eu diría, en primeiro lugar, que o Baltar é inocente. Il pensa que é inocente, por lo menos. Digamos, non... Eu penso que os caciques, que son xente boa, que a súa maneira, e como me decía Manuel Ligero, o ex-alcalde da Guarda, dicíame, e se teño a maioría absoluta e non podo facer o que quero, para que sirve a democracia, carallo? Pois eu creo que o Baltar tamén pensa así, pero se ten a maioría absoluta non podía facer o que quería, para que iba ás eleccións, non? Pero ten algo de simbólico o feito de que Baltar este sentado nestes momentos no banquillo dos acusados e que ao mesmo tempo se este, digamos, bueno, pues levando a corrupción a investigación judicial que está levando a cabo en Lugo a Pilar de Lara? Eu escribí un libro que trataba sobre o novo caciquismo. E, bueno, moitas cousas que contaba agora estánse vendo que non eran ficción, que superan esa ficción, non? Eu creo que aquí deus un paso do que era a ditadura ao que era a democracia, pero non variaron as estruturas, digamos, de poder, e sobre todo de poder local, non variaron consustancialmente. E o que fixeron foi unha serie de empresas que entran e adaptarse a esas estruturas, modificándoas en certos xeitos, pero que seguiron comportándose uns e outros como se estuviéramos indo de ditadura. E iso é o gran problema. E o que non cambiou hasta de agora, o que non cambiara, era o Poder Xudicial. Eu creo que o Poder Xudicial foi o estamento que menos mudara da ditadura á democracia. É a gran novidade nestes últimos tempos. Eu penso que é a gran novidade, non os comportamentos en sí. Coincidindo ca crise, miremos o que está pasando tamén con ese lío entre a Fiscalía e o xuiz Castro no caso da imputación da infanta Cristina. Imos falar de Baltar, lóxicamente, imos falar do libro de Afonso, pero quería compartir contigo para comenzar tamén unha frase moi chamativa que hoxe saía da boca do actual voceiro do Bloque Nacionalista Galego, Xavier Vence. Decía isto: somos honestos, traballamos pola honestidade, pero que non somos absolutamente gilipollas. Bueno, pues falaba Xavier Vence desa decisión que está tomando o Bloque Nacionalista Galego en relación cos seus imputados e distinguindo os imputados uns imputados dos outros. Chamativo, o Bloque non son gilipollas. Alguna reflexión sobre isto, Alfonso? Sí, porque eu creo que ao principio eu escribino
pois a decisión do Bloque de sacar da primeira panorama político ou dos cargos a calquera que fora ou que pudera ser manchado, pois eu creo que Vence se debe referir a eso, digo, bueno, nós sacando a todos os militantes tindo unha cousa que despois moitas veces non se confirma e non vamos a seguir por aí porque senón hai unhas denuncias e claro, esa denuncia poderían levar ao desmantelamento dunha organización solo por unha denuncia concreta que despois acabaría como acaba. Efectivamente. Bueno, están con nos tamén nesta mesa Jorge González Gurriarán, muy buenas noches. Buenas noches. ¿Algún titular en relación con el enjuiciamiento del señor Baltar? El primer titular que te quiero dar es que en el sur de Galicia hay una zona costera y también hay una zona interior que me hablan siempre de ti, de que eres muy buena, muy guapa y tal y cual. Y te traigo saludos de señoras de Bayona. Me doy por enterado, por enterada. El señor Baltar, sí. Bueno, yo creo que el señor Baltar es una representación clara de un caciquismo de vía estrecha. Quiero decir, yo estoy convencido de que es un caciquismo de una corrupción en el sentido más moral de la corrupción, no en el sentido de corrupciones de marcado carácter económico, creo yo, y que le lleva hasta un punto en donde, unido a la edad, que a cierta edad pues los hombres que ya de por sí somos vanidosos, lo somos más, pues le lleva al disparate de movilizar todos sus enlaces para nombrar a dedo a una serie de personas o contratar a dedo a una serie de personas, y todo por una ilusión de padre de que su hijo pues herede, en fin, es una monarquía absolutista. Gonzalo Caballero, muy buenas noches. Buenas noches, boas noites. Bueno, eu creo que o xuicio do caso Baltar chega tarde, porque chega no momento que xa o interesado ou afectado pois un pouco lle vai a referir, porque simplemente está imputado por unha cuestión de prevaricación, que lle pode dar é unha inhabilitación. Acusado, xa está acusado, máis que imputado está. Bueno, claro, sí, efectivamente, pero me refiro que é unha cuestión en todo caso que o único que lle pode dar é unha inhabilitación de cargo público, que e a inhabilitación xa non a ten que exercer, de forma que a xusticia chega tarde, chega destempo, chega despois de que teñan existido décadas de prácticas neste senso, nas quais vaise máis alado que o nepotismo para apostar por un modelo político que é o clientelismo político, que é o intercambio de favores a través de a utilización da que é a administración pública e os postos públicos. Pois decía hoxe Baltar no xuicio que cando era urxente pois el tiña que dispoñer, o que era urxente era gañar o Congreso do Partido Popular na provincia. E o problema é que esas decisións agora xa non son mudables, é dicir, os feitos políticos históricos crean inercias que non poden ser desfeitas da noite a mañá, a marxe do que ocurra na sentencia deste xuicio, que xa non ten efectos para el ningún, nin para el nin para os que se beneficiaron desas decisións, non? E políticamente xa se gañou o Congreso, xa se produxo o salto político, e esta sentencia vai a ter uns efectos políticos moi minores ou sen ningún tipo de referencia. María Bastida, muy buenas noches. ¿Qué tal? Buenas noches. Como titular, tendremos ocasión de profundizar en el asunto, pero me interesaba tu primera impresión sobre lo que hoy ha pasado en esa doble vertiente, Lugo-Ourense. Casualmente Lugo-Ourense. Vamos a ver, es que mi titular no puede ser otro, sobre todo viendo los precedentes inmediatos de la semana pasada, de que, bueno, pues estamos en un proceso que veremos lo que pasa. Entonces, mi titular no puede ser otro que ese, Fernando. Respetemos la justicia y los tiempos, y veremos en qué queda todo, ¿no? O sea, aquí estas personas, tanto en el caso de Lugo, que a mí me preocupa mucho, como el tema del señor Baltar, pues está en proceso, entonces veremos en qué acaba. Así quisiera, que supongo que después, como creo que uno de los temas del programa es de los avales del Partido Socialista, pues en relación concreta con lo que acaba de decir Gonzalo, yo no establezco una relación causa-efecto entre lo que haya podido, eso de lo que se acusa al señor Baltar y el triunfo de su hijo, es decir, sin eso, también, si es que se produjo, también habría... Bueno, vamos a tener ocasión de profundizar en todos estos asuntos. Miguel Anxo Bastos Boubeta, muy boa noite. Bueno, que
O que fai Baltar é unha cousa, que é unha práctica que é normal na política, e sempre foi normal na política. O que pasa é que hai unha especie de hipocresía. Meter os teus é a lógica da política. Carl Smith decía que a política é dialéctica amigo-enemigo, e é certo. O sea, xa temos discutido ti máis eu deste asunto, xa temos que aceptar que isto é así. Es que non é aceptar así, é que meter unha ficción. O sistema de spoiler, o sistema que primaba na mitad española en todo o mundo hasta o principio do século XX. Alguén dixo que os funcionarios di que ser unha especie de élite así neutral, iso non é así. Se eu estou dando a batalla por ti, estou peleando por ti, estou xogando a cara por ti, é normal que me metas a min, non que metas a un da oposición. Esa é a lógica da política. Pero tamén vale para xuíces, para notarios, para registradores, para todo. A ver, non empecedes que a cousa ten... Muchos países son electos, por exemplo. Ten percorrido. A ver, Julio Sequeiros, moi buenas noches. Bueno, Fernanda, buenas noches. ¿Tú cómo lo ves? Es decir, yo creo que lo que estamos asistiendo es que está bajando la marea y estamos sabiendo quién se está bañando desnudo. Es decir, dice lo que está pasando con Baltar y en cierta medida lo que está pasando en Lugo es que estamos viendo el poder completamente desnudo y cómo funciona en la práctica cotidiana. Y hay unos señores que para ganar un congreso, como tienen el poder, como él era presidente de la Diputación en aquel momento, contrata a todo hijo de vecino para garantizarse la mayoría en el Congreso, y los hay que no están en el poder y lo que hacen es afiliar a gente en pisos patera para tener mayoría en el Congreso. Es decir, es simplemente, digamos, el cómo se reproducen las élites, lo que estamos viendo, ¿no? Y cómo lo que es el sistema judicial está empezando a hacer que la marea baje y estamos empezando a ver... A quedarnos desnudos todos. Claro. Con el enjuiciamiento de José Luis Baltar, algo que algunos podían pensar hace unos años que jamás se iba a producir, algo que está poniendo de manifiesto un sistema de funcionamiento en una institución como la Diputación Provincial de Ourense, y ya les adelanto que el argumento de defensa del señor Baltar es que él no sabía, no tenía conocimiento, no era conocedor de que los puestos públicos tienen que salir a concurso a través de una serie de procedimientos que incluyen la publicidad. Este pequeño detalle no lo conocía. Bueno, decíamos que teníamos la pretensión en esta primera parte de hablar de este libro. Eu estaba ali, acompáñanos, como decía o autor, un libro que vai pues facendo un percorrido pola historia deste país dos últimos 40 anos a partir de fitos casi xornalísticos que ti cubriches como tal, aínda que hai algúns que aínda eras moi cativo como para exercer ese papel. Por que estes fitos e non outros? Primeiro porque considero que é onde teño máis información. Segundo, porque penso que moitos destes fitos están deturpados no que é a historia xa que se produciu. E terceiro, porque me apeteció contalos. Porque un escritor, pois, sempre é o que lle apetece contar, non? E empezo no 1956, porque, bueno, o 55, cando matan o 65, 11 de marzo do 65. Cando matan o piloto, o último guerrilleiro que matan a cosa, porque coincide máis ou menos tamén con o nacemento do nacionalismo moderno que nace por aquelas fechas, aunque é un ano antes. O segundo capítulo é o xa 1972, coa morte da Madalena de Ariel, e tamén é cando nace, por así decirlo, de verdade o que é o nacionalismo galego moderno, e se crea, por exemplo, a Intersindical Nacional Galega, e se dan unha serie de... Eu collo unhos fitos, teño que dicir, Gonzalo, que non teño ningún fito do PSOE, quería sacar o Congreso do PSOE, que ti daquela era moi novo, creo que non estuveches, do Ourense, o famoso Congreso do Ourense, cando, digamos, barren o galeguismo de ali, e o pacto que non se dá entre Miguel Barros, entre Gato e entre Ceferino. Eu estuve en daquelas de Corro de Vidile toda a noite levando hasta as 3 da mañá os distintos documentos, pero a morte de Ceferino Díaz levoume a que non sacase ese capítulo, a que sacase do porque de cando o PP perdeu a gas sí que falas. Un dos capítulos precisamente trata de cando o Partido Popular perdeu esa gas, que parece que en un momento determinado sí que estaba moi presente na estrategia política daquel PP. Son moitos fitos, como decíamos, cun devenir cronolóxico que empeza nese 11 de marzo de 1965 e que prácticamente remata na actualidade, moitos con ese tono xornalístico que tamén vai para este tipo de crónicas. Imos lembrar algúns deses fitos, 4 en concreto, aínda que, como decíamos, podían ser moitos máis. Escritor e xornalista, pero tamén galego e nacionalista.
Dende esa óptica de quen viveu e contou, Afonso Eire repasa fitos, datas e acontecementos que marcaron a nosa historia recente. Son os seus particulares episodios nacionais que debuxan o último medio século do nacionalismo galego. Estos son algúns deles. 10 de marzo de 1972. Revolta en Galiza. Unha revolta obreira que tivo como epicentro Ferrol na que morreron 2 traballadores, Amador e Daniel. Foi o suceso que levou a Eire a coñecer a unha UPG que 3 anos despois perdería de xeito violento a un dos seus militantes. Moncho Reboiras, tiroteado pola policía unha noite de agosto de 1975, converteuse nunha das iconas do nacionalismo galego. As encrobas. Esta terra é nosa e non de Fenosa. En 1976, os veciños das Encrobas rebelabanse contra a intención de expropiar as súas terras para instalar a mina e a central térmica de Meirama. Agromaba o movemento labrego e convertíase na primeira gran campaña de axitación social e propaganda do nacionalismo. Labregos e nacionalistas estarían tamén presentes nas grandes protestas dos anos seguintes, a batalla polo areal de Baldaio, as marchas contra a nuclear en Xove, conflictos sociais que visibilizaron e posicionaron ao futuro BNG. Un estatuto de ninguén. A noite do 21 de decembro de 1980, todo ulía fracaso no Pazo de Raxoi. A participación na votación que debía refrendar o Estatuto da Autonomía de Galicia non chegaba ao 30%, o si gañaba, mais o estatuto que nacía semellaba non ser de ninguén. O seu amparo nacía o Parlamento de Galicia, que arrincaba coa súa primeira sesión o 19 de decembro de 1981. Soou entón un himno de Galicia que poucos souberon entoar. Así naceu o Bloque Nacionalista Galego. 26 de outubro de 1982 nace na Coruña un BNG o que moitos nunca quixeron chamarlle bloque. Entraba na escena política unha nova fronte que comezaría a rachar, segundo Eire, no 2001 cun debate de investidura especialmente cordial entre Beiras e Manuel Fraga. Un achegamento para algúns táctico do líder nacionalista que levantou as suspicacias da UPG cara a un Beiras que remataría por protagonizar a primeira gran escisión do bloque no ano 2012. Bueno, Afonso, se tiveras que escoller pola súa importancia, polas súas consecuencias, positivas ou negativas, algúns destes fitos, bueno, pois no forxamento, digamos, do nacionalismo moderno, cal sería? Eu creo que o 72. Eu creo que o 72 cambiou moitas cousas, sobre todo do sindicalismo. Porque moitas veces se analiza a función da UPG, sobre todo, porque é o buque insignia do nacionalismo, como un partido normal. Non, os partidos teñen dúas funcións. Hai a función social e a función institucional. E o nacionalismo sempre, porque viña da clandestinidade, sempre tuvo como base unha función social, non? Que organizar, defender e crear conciencia. E non tanto a función electoral. Hai determinados momentos, como na última rotura ou antes, cando se produce, que chocan unha xente que lle quere dar preponderancia á función institucional cunha xente que aínda di que aquí, como non hai conciencia de abondo, que hai que seguir acentuando a función social do nacionalismo, non? Diz que non hai conciencia de abondo, e a pregunta do millón, por qué? En que nos distinguimos nos dos catalás e dos vascos? Mira, o libro tiña outra cousa. O libro, aquí temos a idea de medir todo por as funcións institucionais, non dos partidos políticos. Eu creo que o libro é un cántico ás vitorias que se produciron en Galicia do pobo galego. Non é que aquí seamos un pobo derrotado como nos queren facer creer. Aquí houve moitas máis vitorias que non son reconocidas. Por exemplo, o que é a central nuclear de Xove. Aquí paralizouse a central nuclear de Xove en Euskadi tamén, pero en Euskadi con bombas, con mortos, e aquí con movimento social. O que foi un movimento nunca máis, que está, ademais, estudado a nivel mundial como un movimento que xurde de abaixo e que se impón. Pero hai outros fitos que non se lle dá importancia, como a cota empresarial. Dicíame, hai un ano e medio, un profesor de políticas dunha universidade alemá, dicíame, é que vos, os galegos, non sabedes ben o que fixestes. É moi difícil que unha rexión se enfrente a un goberno central e lle saque algo tan importante como o goberno como é un trabuco, como é un imposto. Isto, aquí, a xente que lle estou preguntando, pois non lle dá importancia. El, pois, está estudiando eso para facer un libro que fan entre profesores universitarios das distintas universidades de Europa, e el colleu o que é a
a loita contra a cota empresarial como un fito dentro de Europa de loita popular, non? E isto non se traduce, mesmo da conciencia dos nacionalistas, digo, bueno, como baixamos votos, como tal, somos uns fracasados. E aquí partiuse de cero, de menos cero. Os catalás e os vascos tiñan unha burguesía, os catalás e os vascos tiñan ali ao lado donde estaban as súas institucións, que eran Francia, e aquí non había a burguesía, houve que empezar de novo, e construir un nacionalismo e enfrentarse a toda unha serie de procesos. Porque poño, por exemplo, o que é as encrobas. As encrobas non é que se gane a guerra a Fenosa. As encrobas é a primeira vez que o nacionalismo logra que poda ser interlocutor ante os poderes, tanto económicos e políticos. Por eso cito as encrobas. Cito os 72 por eso. Bueno, e porque a min me deteñen por primeira vez por ser da UPG, cando a mí me acababan de expulsar do seminario e eu non sabía nin que existía a UPG, nin o que era a UPG, pero a Guardia Civil empeñouse en que eu tiña que ser da UPG, e cando me deteñen a segunda vez, pois eu xa sabía o que era a UPG, e cando me deteñen a terceira vez, ainda non pasaron anos, xa estaba da UPG, lóxicamente, claro. Se empeñan, que llevar facer. Cal sería, deses movimentos sociais que estás apuntando, o máis emocionante para ti, dos que teñen acontecido no país nestes últimos 40 anos? Eu creo que foi o Nunca Máis. Nunca máis. Nunca máis foi, digamos, di Ignacio Ramonet, que é o exemplo para todo o mundo de como o povo se autoorganiza e o povo se defende. E que hai unha cousa do povo galego que ven ao longo da súa historia. Por exemplo, acaba de salir hai uns meses un libro sobre a Guerra de Independencia, que publicou Hércules Edicións, donde o seu autor, un coronel, di: o povo galego é o primeiro que lle gana a Napoleón. E non lle gana un exército, porque o exército de la Romana fora aniquilado nos Países Baixos. Non, o povo galego levántase, e non se levanta por Dios, pola patria, por o rei, senón que se levanta por a súa dignidade. E isto é un común os levantamentos sociais que se producen en Galicia. O povo galego, cando parece que está machacado, cando parece que está derrotado, levántase. E levántase non por un diñeiro máis ou por unha playa como a de Baldallo que temos aquí cerca, etc. Non, levántase en defensa da súa dignidade. E foi o que pasou con Nunca Máis. Non se levantou solo por eso, sino se levantou ante as mentiras que consideraban que os estaban engañando. E aí é cando reaxe, e cando se levanta, e cando fai unha epopeya digna. Claro, que aquí a historia contamos epopeyas dos exércitos, e non contamos as epopeyas dos povos. Por que vota o PP Galicia, mayoritariamente, e dun xeito tan sistemático? Dende que empezou a autonomía, foi o partido máis votado en todas e cada unha das convocatorias electorais, independentemente de que despois gobernara quen gobernara. Por qué? Porque a xente pensa que lle vai mellor votando o PP. A xente non é tonta. Isto é así. A xente di, votamos o PP, porque en Galiza, imos o do caciquismo, a xente ten varias varas de medir. A xente, o voto aquí non se lle deu nunca tradicionalmente, se cadra, porque non tiñamos o voto, importancia. A importancia que ten. E claro, por exemplo, topámonos coas loitas nacionalistas que se cadra protagonizas a loita contra a central nuclear de Xove e despois o nacionalismo das próximas eleccións non ten un resultado, non saca siquera concelleiros. Ou preguntámonos por que gana en axuntamentos despois do Prestige. Claro, a xente gana porque pensaba que iban vir máis cartos tinto o PP que votando outros, pero despois eso revirte e é cando Fraga Ibarne perde a maioría absoluta. Digamos, o povo galego é moi sabio. Si perde a maioría absoluta, pero sigue gañando o Partido Popular. Sí, pero ten varias varas de medir. E outra cousa é tamén o que aquí a transición, por así dicirlo, dase unha transición das clases altas ou das institucións, pero o que é todo o que falábamos do caciquismo e das redes, e esas redes permanecen intactas. E claro, os que somos das aldeas ou os que somos das parroquias conocemos moi ben e sabemos que moitas veces se transmiten como a de Baltar, de pais e fillos, e teñen unha función, e ti non votas tanto a aquel partido como votas a este señor que tú podes pedirlle un favor, e o voto que funciona moitas veces como moeda de cambio.
eu fago un favor. Sí, pero isto ten un problema, quero dicir, ti restas importancia, digamos, á representación institucional do nacionalismo, pero supoño que isto tamén é un problema para o nacionalismo. É que é un problema grande, claro que é un problema grande. Non é que lle reste, o que pasa é que a xente ten esa mentalidade, funciona así, que irámolo ou non, e iso é o que hai que cambiar. Por iso o nacionalismo fala sempre de aumentar a conciencia, social, aumentar a conciencia nacional. E aquí hai moitos outros factores que podemos entrar, pero para min os principales factores son esos, non? Pero en que está fallando o nacionalismo? Os partidos que representan o nacionalismo, o partido que fundamentalmente representa o nacionalismo, estamos falando do Bloque, en que está fallando para non conseguir enganchar con ese galego do que estamos falando? Porque a representación institucional do Bloque está minguando, claro. Sí, pero en cambio todo o que é o protagonismo do nacionalismo do Bloque en todos os movimentos sociales, por exemplo, do que foi as preferentes, etcétera, sigue sendo mayoritario e siguen sendo quen protagonizan as loitas e quen están por detrás desas loitas. Por eso, por o que dicía antes, da función social do nacionalismo que nunca se lle reconoce. E, claro, despois e aí chocan, ao sendo un frente, esas dúas almas, a función social e a función nacional. E eu tamén penso que o Bloque ten un problema, e un problema de mensaxe. Digamos, eso que dicía eu de que o povo galego parece que como electoralmente non lle responde ao nacionalismo, que aquí non houve vitorias, que somos uns fracasados, eu creo que hai unha amplia mismo de militantes nacionalistas que os ten interiorizado. E que fai? Pois dá unha mensaxe negativa, unha mensaxe que sempre están a contra, como rifando ya todo o mundo. En vez de, claro, a xente tes que ilusionalas. Sabemos os que somos aficionados ao fútbol que... Ti moito, porque aparte tes escrito moito sobre fútbol. Que os socios non se minguan cando o equipo vai mal. A xente non quere perder. A miña mãe, por exemplo, cada vez que ten que ir a votar, dice, bueno, teño que ir a votar outra vez e volvemos perder. Non, a xente non lle gusta perder, claro. E a xuventude que agora que é o que lle está fallando ao Bloque non ten nada que ver coa xuventude dos 75, 76, aquelas había se lle estaba propoñendo pois un cambio, se lle estaba propoñendo unha loita, se lle estaba propoñendo uns ideales. Agora é moi difícil engallolar desde os seus aspectos ideolóxicos a unha xuventude que está instalada dunha comodidade. Unha xuventude completamente distinta á xuventude de todo. E que hai que ver, ademais, unha cousa, que é o que lle pasa tamén, volvemos ao PP, e que irámolo ou non, o cambio social foi tan grande desde o franquismo, sobre todo para a xente con menos poder adquisitivo. A xente antes non tiña a seguridade social que ten agora. A xente antes non tiña tampouco as pensións que ten agora. A xente vive moito mellor que antes. E iso témolo que reconocer. E ante iso, pois os votantes, como seguiron votando esa xente que protagonizou dun xeito ou doutro, pois esa mellora que les vían como os jefes. Claro. E despois está o do caciquismo. Permite que che diga unha cosa que me contaba un deses caciques que entrevistaba un día, non vou citar o nome, me dicía, vamos a ver, se eu non meto os meus, se non lle fago aos meus un favor, os demais van pensar que menos lle vou facer eles. Efectivamente. Bueno, hai unha persoa que aparece no vídeo que acabamos de poñer, que aparece moitas veces no libro tamén como consecuencia dos anos que ten e do protagonismo político que ten acadado nestas últimas décadas. Estamos falando de Xosé Manuel Beiras, que non sei que papel crees ti que ten xogado en relación co nacionalismo e en relación co país. Que lle aportou Beiras ao país ou viceversa? Que papel está xogando? Beiras é un pensador. Digamos, o seu primeiro libro, O Atraso Económico de Galicia, foi moi importante para o estudio e o vivir despois. Beiras foi un líder mediático, pero Beiras ten unha carencia. Beiras non é un home de partido, Beiras non é un home organizador. E Beiras, ademais, se cree tan intelixente que produce el as teorías políticas sen contar cos seus. E iso é moi difícil que o sigan. Fallou cando estaba do PSG. A mellor xente do PSG marchoulle. E marchoulle para o PSOE. Fallou despois cando
crea Esquerda Nacionalista, expulsárono. E fallou cando crea Irmandiños, co seu grupo, digamos, máis cercano, tamén o abandonaron, e vemos. Beiras ten un problema, que lle pasa a moitas persoas que, eu teño sempre un dito, é mellor que se equivoca a organización que acertar unha persona. Porque se equivoca a organización pode recompoñer a situación ou facer tres acordos. Pero se acerta unha persona, a organización non o sigue. Hai un símil que eu sempre me gusta poñer. Hai o ciclismo tras moto. Digamos, a moto pode correr o que queira, pero o bon da moto, do condutor da moto, é levar o ciclista pegado á súa roda para que o siga. Ahora, se tú lle pos a quinta da moto e o ciclista vai alá, o ciclista non chega a ningún lado. Hai moitos líderes políticos que non son líderes de organización. Pero que ten Beiras para que enganche con ese votante que non consigue enganchar tanto co Bloque Nacionalista Galego? Estuve referindo a esas últimas eleccións autonómicas nas que ese experimento, Alternativa Galega de Esquerdas, consigue converterse na terceira forza. Sí, pero Beiras, digamos, tiña cunha mensaxe moi parecida á hora de Podemos. É unha mensaxe ambigua, e ademais Beiras di unha cousa cando se marcha do Bloque, que o verdadeiro programa do Bloque é o de Compromiso por Galicia, non era o de Beiras, e Beiras fai outra, e despois fai un discurso que nada ten que ver co que tiña antes. E ademais de facer un discurso que nada ten que ver, cambia totalmente. Non ten nada que ver o pacto que fai Fraga e Beiras, donde Beiras, ademais, quere que o Bloque Nacionalista Galego sexa un partido dentro do sistema, con todas as consecuencias, para chegar ao poder, agora que se pasa, digamos, ao altermundismo despois, e se pasa agora a pactar cos partidos estatais. Pero dentro dun programa, que era o programa de AGE, que era moi difuso, e ademais moi confuso. Por eso, agora están tindo os problemas que teñen. Porque unha cousa é un movimento como pode ser Podemos ou como pode ser daquela AGE, e outra cousa é facer organización. E unha organización política non é un experimento, nin se monta dun día para outro. As organizacións por eso se asentan, e se non timos aí a organización da Iglesia Católica, que leva 2000 anos, eu creo que é ben organizada, a organización moi ben mellor, organizada, coas súas crises, coas súas todas, pero bueno, falas tamén do Partido Popular, como decía, dicaslle un capítulo o día, o momento no que o PPDG perdeu a G e quedouse en PP. Que diferencia hai entre o PP de Fraga e dos varones, que son importantes na concepción da política que se facía por parte do Partido Popular naqueles anos, e o PP de Feijóo? Mira, e vouche dicir o que me decía Cuiña, é que a min vaime do bolsillo tir votos e que do bolsillo e nos votos que a xente lle vai a ben, cor do campo lle vai a ben, porque senón eu non teño votos nin teño cartos. Digamos, o PP, cando se monta aquí ao principio, pois está moi enraizado. É un PP moi local, onde hai unha serie de xente que se agrupa, e se agrupa provincialmente e responde a uns intereses máis que nas ciudades. Eso perdeuse. Sube unha nova xeneración, e sube unha nova xeneración con uns intereses totalmente distintos, que obedecen a uns intereses de Madrid, alleos, que non son os intereses locales. Esta xente, o que lle podemos chamar o vello PP, o caciquismo do PP, sí que tiña que mirar por os seus. Sí que tiña que levar unha política moi determinada. Fraga se equivoca redondamente cando é o do Prestige, se equivoca porque pensa que Beiras é capaz de que o Bloque non presente a moción de censura, de que o Bloque non presente as manifestacións, e se equivoca cando lle propoñen ir a manifestacións como fixera do Fletán. E aí vende todo o seu capital por un plato de lentellas. Fraga pensa, eu, se non teño o apoio agora de Madrid, a base de cartos, perdo. Eu non podo perder. Así que pata con Aznar, e pata primeiramente que Aznar, por así decirlo, non nomeará, pero tirá voz para nomear o sucesor. E despois xa chaman a Palmou a Madrid, que era o secretario xeral, e o PP lle din a Palmou, se xunta Mariano Rajoy, os 4 vicesecretarios, e Aznar, e lle din,
Fraga non está para mandar e que tomamos as riendas. E o que se convirte aquela é dunha especie que non existe xa autonomía porque se dirixe desde Madrid. Mandan un virrei e mandan a Raxoi. E Feijóo sería herdeiro desa forma de concebir a política? Feijóo é herdeiro desa, por eso nomean, desa concepción e digamos, de supeditar os intereses do partido en Galicia e os intereses de Galicia a política de Madrid e os intereses dunha determinados... Eu sempre digo que o PP está facendo moi ben a política. Eu non sei por que o critican. Non se pode criticar o PP fai mal a política. Non, o PP fai moi ben. Goberna como partido de clase. E goberna para os seus. E as leis que saca son para os seus. Outra cousa que sea... Pero quen son os seus? Digamos, as eléctricas, por exemplo. Que as eléctricas é a base do Estado español. E que hai economistas que o saben moi ben como o Estado español. Claro, Afonso, pero despois, da estratificación social, digamos, do votante do PP, hai moita xente... Efectivamente, de todo. De todo, claro, non? E obreiros, sí, pero unha cousa... Pero os partidos obedecen aos intereses e aos clases sociales, aínda que queiran representar o maior número de posibles e tirar os votos, pero obedecen a unhas determinadas clases sociales. E o PP é un partido de direitas e goberna, lóxicamente, para as direitas. E o que ten que saber aqueles que lle dan o voto é que lle dan para que goberna así. Pero ti como explicas entón que un obreiro vote o Partido Popular? Por alienación, claro. Digamos, eso está dos manuales. A alienación, o obreiro está alienado, e despois, por outros mecanismos, ademais que decía de influencias do caciquismo, dos medios de comunicación, etcétera, etcétera. Ahora, o PP está o facendo moi ben. Non, señores, non. Eu cando vou a manifestación escoito os líderes sindicales criticar o PP, digo, pero que non é criticable. Non é criticable, desde a súa política está o facendo ben. Eficaz e eficiente para os seus intereses. E eu, ademais, digo máis, o PP é o único partido leninista que existe hoxe no mundo. Funciona admirablemente, de arriba a baixo, e se cumplen os eslóganos, se cumple todo. Eso é a realidade, é un gran partido. Está sentindo bastos, ca cabeza, está sentindo bastos. Enseguida te escoito a ti tamén, Miguel Anxo, pero non quería deixar de comentar unha anécdota que forma parte do libro, que protagoniza o noso convidado desta noite, con unha persoa que tamén tivo moito peso, moita presenza na política galega, como foi Xosé Cuíña. Unha conversa que mantedes os dous, bueno, con máis xente, pero en concreto vos os dous, no famoso Montefaro, no que o Partido Popular facía aquelas festas multitudinarias, unha conversa na que Cuíña fai unha confesión, que foi cal? Sí, unha pregunta, sí, Cuíña fai unha confesión e unha pregunta. Eu quedaba con Cuíña algunhas veces no Montefaro e ele dicía que era Monte Neutral, aunque eu dicía que non, porque o Montefaro é de Chantada, non? E é a parte da miña parroquia que eu son de Laxe. E cando tiña alguna cousa que falar e que comentar, eu como director do periódico, pois en vez de invitarme a xantar ou até, pois quedábamos ali e paseábamos porque non iba a haber micrófono, non iba a haber nada. E un día, pois, paseando, estaban outras 4 personas, nos quedamos atrás e me di, e tú crees que eu, se pido a entrada do bloque, me darán? Eu me quedo, pero... Estamos falando de que ano? Estamos falando antes de perder... Antes de perder a maioría absoluta ao Partido Popular. 2004 ou 2005. E lle digo, home, pois eu non te vexo do bloque, di. E logo porque ti abalaches a Mella, e Mella entrou do bloque e eu non podo. E digo, porque Mella rompeu con Fraga, e Mella empezou a escribir da nosa terra, etcétera, etcétera. Digo, bueno, pois eu... Tiña máis pedigrí, digamos, non? Querías decir... Non, que tuvo unha evolución. E eu dime, pois eu anduven descalzo, tamén sempre falei galego porque son fillo dun muñeiro e tal, e non teño os estudios de Meña e tal, pero eu non sei escribir, pero eu estou disposto a meter cartos da nosa terra se fai falta para facer un periódico potente e tal. E digo, bueno, primeiro, tes que romper con Fraga, e despois, eu se queres, pois eu digo, do bloque, a ver... Que lle doía el de Fraga? En que momento deixou de entenderse con ese PP de Fraga? Non, el deixou de... El pensaba que iba a ser o Delfín, o sucesor. Porque conto unha anécdota do libro. Fraga, a Isolina, a mai de Cuíña, co corpo presente do pai de Cuíña, do mulleiro, lle di, este vai ser o meu sucesor. E a Cuíña sempre apoiou. Despois, por exemplo, o rei, Juan Carlos, pois sempre lle dicía, chamaban o sucesor cando iban ás cacerías, etcétera, etcétera. Ah, sí? Sí. E unha comida, por exemplo, da Illa de Arousa, que foi moi sonada porque se metía con ele e dicía, o sucesor, que pago o sucesor e tal. E ele tiña o creído.
E el non, cando lle fan a xogada... Pero entón foi un pouco por discrepancia política, digamos, ou por vinganza, ou por decepción, por frustración, digamos. Foi por o que dicía antes, porque é unha condición sine qua non que lle poñen en Madrid para apoiar a Fraga con diñeiro, cando o prestixio. E ese é, digamos, Fraga dá ese paso, e Fraga é un animal político, eu digo, se equivoca redondamente, porque se Fraga se pon ao frente da manifestación de Nunca Máis e collen as riendas como lle presentan o día que hai a manifestación de Nunca Máis en Santiago, en decembro, creo que foi o día 12, para as datas son moi malo, do Consello da Xunta, e Fraga acepta o plan que lle presenta a maioría do goberno e collen desde a autonomía as rendas, Fraga sale elixido, Fraga sale en lor de multitudes, pero Fraga, eu tuve en conversas con ele, Fraga non creía que a xente se iba a rebotar contra ele. Fraga un día me chama, pero moi doído, cando me di, é verdade, ti que vas ás manifestacións que a xente berra Manolo hai que ir morrendo, Manolo hai que ir morrendo. Non o creía. Non o creía. E me di, e os do Bloque tamén, ele non creía eso. Eu creo que o que máis lle doeu. Como era Fraga? Era demócrata? Era... Que relación tiña con Galicia? Como era? Eu Fraga dixenlle unha vez, cando Fraga, ao principio en Alianza Popular, me dixo, indas a acabar no PP. Eu lle dixenlle, don Manuel, é unha lástima que lle día por andar ao revés como os burros, porque usted podría ser un bon nacionalista porque é un teimudo bon. E despois, bueno, a min teño que dicir que deu-me unha entrevista grande, sempre me invitou aos seus cumpleanos, etc. E a miña relación con Fraga nesas cousas foi sempre boa. E nunca, eu sempre critiquei o que quixen, escribín o que quixen, e por parte dil non tuven ningún problema. O que pasa é que Fraga tiña os seus prontos e sabía a quen berrarlle e a quen non lle podían berrar. E a quen non lle berraba? Pois a xente que sabía que non podía facer nada, pois con berrando, como era a min. A min, igual que me berraron, non, eu iba a seguir publicando o que quería. Dá sensación ás veces, Afonso, de que a este país como que lle faltou épica en algunhas cousas. Falo en concreto do primeiro día, a primeira sesión, a sesión de apertura do Parlamento Galego, 19 de decembro de 1981. Bueno, hai unha anécdota que quero lembrar aquí porque tardas 3 horas en chegar de Vigo a Compostela. Non é unha cousa menor. 3 horas en chegar de Vigo a Compostela. Levamos unha hora desde Santiago. Bueno, contas que ti mesmo non sentiches unha emoción especial polo que estaba a punto de acontecer, estaba como deslavazada a xornada, non había xente fora agardando por nada. Eu conto unha anécdota que é a do segundo día, que para min eu creo que retrata moi ben como naceu a autonomía. O segundo día, cando chegamos ali a mañá, a Xelvírez non se paraba co cheiro. E por qué? Porque estaban as cabichas todas por o chan e ninguén se acordara de barrer. Ninguén sabía que tiña que barrer, e o primeiro Parlamento aquilo parecía, digamos, unha corte. Hai cortes que están moito mellor estradas que aquelo. Pois esa é a realidade, e así naceu a autonomía. Os que detentaban a cousa non eran autonomistas, ou nacionalistas non eran autonomistas, e a autonomía, pois non era de ninguén. Que é o que conto un pouco de como foi toda a campaña do Estatuto de Autonomía. E despois por que veñen a guerra? Porque falabas antes quen será o que presente ante o apóstolo a ofrenda, non? A primeira guerra veu por a ofrenda ao apóstolo. Imos aplazouse incluso para non ter que tomar decisións, non? Claro. Con respecto a isto. Bueno, imos ampliar enseguida a mesa para que a xente opine. Bastos creo que estaba pendente de algo. Enseguida imos falar cunha persoa que quero introducir nesta parte da tertulia, que é Martiño Noriega, porque hoxe fixo unhas declaracións que teñen que ver co que está pasando en Anova e en Alternativa Galega de Esquerdas. Pero ante aí unha foto máis que quería comentar contigo, Afonso, algo xa saiu, que foi ese famoso encontro entre Manuel Fraga e Xosé Manuel Beiras. Creo que tiñamos unha foto, un encontro que se produce despois dun certo reto que nunha sesión do Parlamento, nunha sesión de investidura do Parlamento, e despois prodúcese ese encontro que non foi único, houve máis encontros. Vamos a ver, cando se produce ese encontro, cando lle dá Beiras con moi bon criterio político se levanta e lle dá a Fraga as 42 propostas do Bloque e lle di que damos cando queiras, xa se levaba producido, polo menos que eu sepa, 2 xantares. E ademais, a min causoume moita estupefacción
muñidor deses xantares que fora Xaime Pita, que era o, digamos, o azonte cancerbero do nacionalismo e o que máis, por así dicindo, caña lle daba. Pero Beiras levaba xa dialogando con Fraga. Pero o que digamos, os problemas dentro do nacionalismo non é porque Beiras se reúna con Fraga, que llo piden dun Consello Nacional e Beiras se nega. E aí ten un enfrentamento con Francisco Rodríguez e se nega porque Beiras seguía vou queimar a Fraga, etcétera, etcétera, cun discurso que a maioría do bloque non quería. E despois Beiras, eu do libro conto máis ou menos porque cambia de parecer. E non só eso, porque senón cando salen do famoso xantar do Vilas, Beiras pon a Fraga do galeguismo histórico. E fai unha loubanza de Fragas, pasa de Fraga do Atilo de Galicia, e iso, claro, a militancia nacionalista non o comprende. Temos que ver que tamén ven dunhas eleccións autonómicas do bloque baixa por primeira vez. E a UPG decide que Beiras siga como presidente do Consello Nacional, e ademais fan unha figura, e propoñerlle a Beiras, e o din antes de ninguén, antes de marchar Beiras a Davos, que pensan que hai que abrir un proceso sobre o novo candidato. E aí empezan as disesións de verdade e as declaracións xa para fora, e cando se produce a rotura, logo, esa rotura desa plaza, porque o benegado do bipartito, esa rotura plaza, pero aí é a rotura entre dentro do bloque. O principio de todo, de todo o que aconteceu despois. Miguel Anxo, estabas pendente de decir algo, creo. Non, é un matiz o que decía Afonso, que decía que o do PP estaban alineados. É o revés, creo que están alineados son os nacionalistas, o nacionalismo galego. Por menos, tal como entendo eu, é un nacionalismo, a diferencia do nacionalismo vasco-catalán, que non entende o seu país. É un nacionalismo que é alleo ao seu país. Eu creo que en boa medida débese a que nace nas universidades e nace entre xente letrada, xente universitaria, que é allea ás preocupacións do país. Porque a xente cando vai á universidade non é que se desgaleguice, pero adquire categorías políticas novas, adquire categorías políticas moi abstractas, adquire unha forma de facer política abstracta, empezamos a falar de soberanía, de determinación, de transparencia, de como falaba el de cousas gramscianas, de conceptos deste estilo, e son totalmente alleos á realidade política do país. Entón, queren aplicar esas cousas que aprenden nas facultades de Santiago ou despois de Coruña de Vigo, queren aplicarlas a unha realidade que non é totalmente distinta, entón se topan incomprendidos, alienados do seu propio país. Por eso normalmente non son capaces de medrar no seu país, porque eles sí que son os alleos, eles sí que de certa forma se desgaleguizan políticamente falando, porque adquiren formas de facer política distintas, e cando chegan ali topan co cacique, topan unha forma de facer política que se allea, non entenden, non saben que facer, e por tanto nunca, e botan a culpa ao país e ainda empeoran as cousas. E creo que nese aspecto sí que... A ver, Julio, que tamén está pendente para completar un pouco. Bueno, a mí este es un tema que particularmente, vamos, espero non molestarte con lo que voy a decir, porque no está en mi interés, ni tampoco tengo ninguna razón, pero a mí me pone particularmente enfermo. Es decir, yo cuando pienso la cantidad de cosas que se están haciendo en este país, que son absolutas salvajadas, con las cajas de ahorros, por ejemplo, o sin ir más lejos, lo que puede pasar pasado mañana con Sargadelos, y de ahí para el norte, es decir, yo estoy absolutamente convencido que con un partido nacionalista como Dios manda, eso aquí no pasaría. Y bajo mi punto de vista, de la misma forma que Galicia a lo que es el BNG, al nacionalismo histórico, tiene una deuda muy grande con él, sobre todo en lo que es el plano lingüístico, que tampoco es mi caso, como puedes comprobar, bajo el punto de vista político yo creo que son absolutamente nocivos. Y te voy a explicar el porqué. La base de todo, tal y como yo lo veo, es el concepto que tiene el nacionalismo gallego de la coherencia. Es un concepto que sale de los seminarios, que sale de las universidades, que salen de los que estudiaron en un colegio de curas. Es decir, dicho de otra manera, la coherencia que pueda tener consigo mismo un militante nacionalista, normalmente de extrema izquierda, por lo que tengo entendido la UPG es el último partido marxista-leninista que toca poder en Europa, la coherencia que pueda tener ese personaje a mí me la trae al pairo, y a la inmensa mayoría de este país también. Es decir, tú con tu coherencia, si te vas al infierno te vas y a mí me va a dar lo mismo,
Es decir, lo que tiene que ser un movimiento político, y esto el PNV y la CIU lo tienen muy clarito, es ser coherentes con el país, aunque eso signifique que tienes que renunciar a parte de tus propias creencias. Es decir, lo que es, digamos... Adaptarse a circunstancias. Adaptarse a las circunstancias. Es que ese es el problema. Es decir, a mí que venga aquí con unas banderolas y unos términos y un lenguaje y mira, para que tengas una idea, mi padre, la mitad de los discursos que se hacían desde el nacionalismo, lingüísticamente no los entendía. Porque no sabía qué significaba orzamento, por ejemplo, o despesas. Es decir, o sea, toda esa, lo que es exigible bajo el punto de vista político es la coherencia que tiene el discurso y la militancia con el país. Es decir, o sea, de que el BNG cae de votos y que está, bueno, llamado a desaparecer probablemente a corto plazo. Diciendo, bueno, pues muy bien, es que se lo han trabajado permanentemente. Pero vamos a ver, Xulio, dime alguna loita ou alguna reivindicación que se dera en Galicia donde non estuvera o nacionalismo presente ou donde o nacionalismo lle dera as costas. Dime unha. Non hai, aí tes toda a razón do mundo. Mais, este país tenlle que estar, o sea, ten que ter agradecemento co que é o BNG. Ahora, alén diso, que ten que facer, hai que gobernar este país. Ti non podes transformar o que é o mundo se non tes o goberno. Es decir, non é unha, o sea, simplemente unha cuestión marxista-leninista do que son os movimentos de base. Hai xente dentro do bloque que non quere gobernar, que está millor na retaguardia que na acción. Vamos a ver, eu antes explicaba... O sea, é máis fácil manter a coherencia dende o non e dende a renuncia ao control das institucións do goberno que facendo política como Dios manda. Eu antes explicaba o que é a función social. Eso está en todos os manuales dos partidos políticos e o que é a función institucional. É certo que o nacionalismo sempre lle deu máis preponderancia á función social, porque ten que construir país. O nacionalismo primeiro tuvo que constituir as agrupacións culturais. Despois os sindicatos. Os sindicatos agrarios, os sindicatos operarios, etc. E foi construindo un tecido funcionando como se aquí, suplindo o Estado que aquí non había. E o que digo José Luis, aquí non é de universidade, aquí eu creo que a extracción dos militantes e dos dirigentes do bloque é unha extracción dunha clase baixa ou dunha clase media baixa. E os concelleiros do bloque que son? Normalmente, ou as cúpulas do bloque que son. Normalmente son profesores, son xente... Son unha aristocracia... Unha aristocracia intelectual, pero non é... Si Xavier Vence, o actual portavoz nacional, un rapaz da aldea... Pero que el... Bueno, é como estou dicindo. No, e eu tamén son dun labrego. Non o digo por mal, non o digo por mal. Pero podo estudiar e podo ser periodista sendo fillo dun labrego. Que non estou dicindo que sean fillos de, sino que son eles. E que precisamente que eles, cando van fora, se alienan. E non entenden o país. Un momentiño que teño unha persoa outro lado do fío telefónico que non quero que agarde máis tempo. Martiño Noriega, moi boa noite. Moi boa noite. Bueno, supoño que estabas escoitando as cousas que se están dicindo nesta mesa e quería falar contigo, agardando que nos vexamos en persona en breve, porque nas últimas horas tes feito unhas declaracións que teñen que ver co futuro desa organización nova que se chama ANOVA. Temes unha ruptura dentro de ANOVA semellante a que aconteceu no bloque, por que? Bueno, eu non dixe nada disso na entrevista radiofónica que me fixeron onte, non? Non, foi un teletipo que sacaron axencias e que, bueno, interpretaron unhas declaracións. Acabo de colgalas hai unhas horas nas redes sociais porque me sorprendeu ese teletipo e para que a xente pudera escoitar directamente a entrevista, porque ás veces, claro, te sorprende que poñan na túa boca verbas que non dis, non? A min preguntouseme por determinados movimentos dentro da NOVA, por un colectivo de recente creación que era CERNA, e eu din a miña opinión. Preguntaronme logo polo futuro de ANOVA, e dirían que o futuro da ANOVA o ia a dictaminar aos homes e mulleres da ANOVA nun proceso asambleario que tiñamos en outono, pero en ningún momento falei nesas coordenadas nin neses termos, ainda que poida ser unha posibilidade a futuro que eu non descarto, non? Sorprendeume que eso fora recollido así nunha axencia que fixo difusión diso nos medios escritos. O sea, que ti non dixeches exactamente que temes unha ruptura dentro de ANOVA semellante a do bloque. A miña entrevista, non? A mí me preguntaron opinión sobre un grupo recente de creación en ANOVA, en principio de afiliación individual, eu
bueno, fixen unha evaluación de respeto á pluralidade e á diversidade de lecturas, fixen tamén unha crítica polo que entendía que a mellor eran un pouco actitudes autodestructivas ou instaladas en coordenadas clásicas do nacionalismo esencialista, que eran ese de la maté porque era mía, ese eu non podo dirixir unha formación política nova, non vale. E falei tamén incluso do que eu chamo síndrome do espello, que é o síndrome daqueles que reflicten nas súas críticas a súa propia praxe, como se un estivera diante de si mesmo nun espello e estivera dicindo as cousas que no fondo definen, non? Martiño, dixeches, por exemplo, que para que iniciastes un novo camiño se seguimos nas mesmas coordenadas, isto sí? Non, claro, eu dixen que había determinada xente que no momento en que iniciamos unha nova andaina seguía instalada nunhas coordenadas ideolóxicas que definían un pouco a casa onde viñamos moitos de nós. Isto casi cheira a posibilidade de ruptura. Bueno, é unha interpretación. É dicir, eu, de todas maneiras, máis alá da polémica e das valoracións que puiden facer, é certo que eso foi unha xencia que recolleu e a entrevista está nas redes e moitas veces hoxe subina porque prefiro que a xente escoite e que saque as súas propias conclusións. Bueno, falache dos partidos tamén, teño a sensación de que tes a impresión de que as bellas estructuras partidarias están deixando de respostar ás necesidades da xente, é así? Sí, eu son dos que opinan que se está a dar un proceso que eu entendo que se reflite nun espazo de ruptura a nivel de Estado e nas nacionalidades históricas, un proceso constituinte ou varios procesos constituintes de maneira simultánea e que en ese sentido o que é novo hoxe é vello mañán, pero que a maiores diso é certo que é un proceso no que as fórmulas partidarias, sobre todo as de nova creación, teñen que decir se queren participar, non se queren ser propietarios dese proceso, sino se queren participar en condición de igualdades con movimentos sociais, cidadanía autoorganizada e sobre todo con segmentos das nacionalidades e do conxunto do Estado que están a configurar un polo alternativo, difuso, borroso moitas veces, pero no que eu penso que participamos moitos e moitas actores, non? E entón a ese nivel sí que entendo que as fórmulas partidarias, sobre todo as clásicas, están nunha crise de concepción e que as fórmulas partidarias novas estamos obrigados a facer un esforzo de cooperación, de común denominador e de xerar, alimentación a ese espazo de ruptura sin intentar patrimonializalo, nin intentar expoñer o copyright do mesmo, non? E que ese espazo de ruptura non hai que verlo como unha cuestión de propiedade de votos, sino como un espacio líquido e ademais un espacio que verdadeiramente está a poñer en cuestión o Estado tal como coñecemos nos últimos 20-30 anos. Xa, Martiño, xa para rematar, como teria que ser ou quen, baixo o teu punto de vista, ou quen che gustaría que estivera nese frente amplio do que falades nos últimos tempos, prácticamente dende que agromou este proxecto de Anova? Quen debería estar ou quen quererías ti que estivera nese frente amplio? Nos falamos sempre que danse dúas condicións, non? Unha é o respeto das nacións, é dicir, o seu futuro, polo menos o recoñecemento do dereito a decidir das nacións e logo un programa de ruptura no social. Nese sentido, tanto os movimentos soberanistas das nacións sin Estado, tanto de Cataluña, Euskadi como de Galiza, como a esquerda federal ou fórmulas novas que están agromando que recoñecen o dereito a decidir, non? No Estado español non pode xestarse unha Siriza grega, porque aquí, ademais de conciliar o espazo de ruptura da esquerda, hai que conciliar a cuestión identitaria, non? E a fórmula, a única maneira de conciliala é intentando sintetizar esas dúas lecturas. Xosé Manuel fai unha lectura en ese sentido e fala moitas veces de que a cuestión identitaria galega pivota nestes momentos en torno ao eixo de rotación da esquerda e a posibilidade de colocar a Galiza na internacional dos agredidos, e esa é a lectura que nos facemos, e aí non poñemos vetos, simplemente danse esas dúas cuestións e tamén moitas veces cidadanía autoorganizada que se está a dar en estes momentos. Eu poñía onte na entrevista o exemplo da propia cidade de Barcelona, o propio proceso de Ada Colau, non? Aquí está a pasar algo, evidentemente, a xente demanda a posibilidade de decidir no identitario, no social, a xente ahora mesmo é elemento activo do proceso e exixe ademais cooperación, non tolera discursos esencialistas nin de Pindo Xabarín
nin de cuestións que verdadeiramente estén desenfocadas do drama que estamos a vivir no social e no identitario. E en ese sentido, penso que eso que está a demandar a xente en estes momentos e o refliten en cada proceso electoral, pero tamén na participación da cidadanía. Bueno, pois Martiño, a ver se temos ocasión de falar desto con calma aquí na mesa semana próxima. Será un placer, Fernanda. Vicos Fortes. Veña, a ti tamén. Vicos Fortes. Jorge, algo que aportar. Yo la verdad es que al escuchar todo esto, tú te me has adelantado un poco, pero no soy tan duro como tú. No soy tan duro como tú, no. Vamos a ver, a mí me parece que el gran problema de Galicia a nivel económico ha sido siempre el minifundismo. Y ese minifundismo a nivel económico se ha trasladado a todo. Y en Galicia hemos tenido y tenemos pues una constante sopa de letras que se va entremezclando y van apareciendo nuevas letras, etcétera, etcétera. Yo por un momento quise anotar pues algunos que yo recordaba de mi época de pensar un poco en esto, ¿no? Desde el Poga de Camilo Nogueira, que fue una persona que muy entrañable para mí, porque trabajamos juntos en Citroën y hablamos de tema galleguista mucho. Yo amo a Galicia, sinceramente, y tengo sentido de Galicia, y con mi hermano pequeño, con una serie de personas, yo siempre hablo en gallego, pero fui educado en castellano, ¿no? No obstante, a mí lo que me parece triste es que en Galicia, a diferencia de otros nacionalismos, lo que se ha producido es la fabricación constante de partidos, Coalición Galega, Centristas de Galicia, Partido Nacionalista Galego, Partido Galleguista, ahora el Bloque, luego ANOVA, etcétera, en donde el objetivo fundamental no era la lucha por defender a la sociedad, sino que era el ¿qué monto yo alrededor de mi figura para yo ser el jefe? O sea, es así de claro, ¿eh? Y yo estoy absolutamente convencido y que detrás de cada uno de los nombres que acabo de decir me surge inmediatamente uno o como mucho dos personas, nada más en cada partido. Lo demás es la plebe, ¿eh? Un día se definió aquí Beiras, ¿cómo dijo? Como no sé a qué... No, se definió, no me sale el nombre, pero como una persona letrada, de un cierto nivel cultural, dentro de todo ese movimiento, y es así, y entonces a mí lo que me parece en este momento es que como gallego me siento enormemente triste, porque cualquier movimiento, y lo decías tú muy bien, de partido político requiere cooperación y estructura. No quiero utilizar la palabra aparato, que ya está muy estropeada. Requiere organización interna, requiere objetivos claros, requiere realismo, mucho más realismo y mucho menos idealismo absurdo, requiere objetivos que se puedan conseguir y realizar, requiere defender los recursos. Y yo cuando oigo esas proclamas en personas que además conozco personalmente y cuya cultura no me merece ninguna duda, me parece que están haciendo el payaso, honestamente. ¿Pero te refieres a alguien en concreto? Sí, que no voy a citar, pero no, y quiero terminar. Yo creo que en Galicia no somos capaces, no hemos sido capaces de transformar lo que decías tú muy bien, Alfonso, los movimientos sociales. Es curioso, mucho más sociales y más a nivel bajo que de una burguesía como ocurrió en Cataluña o en el País Vasco, y esos movimientos sociales que han hecho pues unas reacciones importantísimas en momentos cruciales no han sido aprovechados para transformarlos en movimientos organizados. Y es al revés, yo voy a utilizar ese movimiento para apuntarme un tanto yo, y yo soy el jefe. Y la última ruptura en el bloque es evidentemente la búsqueda del poder, pero solamente el poder. Y la fusión para las elecciones de ANOVA con Izquierda Unida, en contra de todos los principios de todos los nacionalismos gallegos, se ha hecho exclusivamente en busca de los votos y el poder garantizado. Y las elecciones, en el caso de las elecciones europeas, se buscaba exclusivamente el poder. Entonces, ¿qué ocurre? Que ese poder, que es consustancial con toda actividad política, y es el deseo de poseer
un protagonismo, nos ha llevado a un desastre, a un minifundismo del cual yo no espero en este momento, y lo digo públicamente, absolutamente nada. Nada. Vai apuntando, Afonso, para rematar despois de todo o que estamos escoitando. Un momentiño, Julio, que ainda teño que escoitar a Gonzalo e a María que non Bueno, falaron. a ver, eu creo que, claro, o tema isto dá para moito. Brevemente, por favor, porque temos moitos asuntos encima da mesa. Bueno, a ver, eu creo... A mí interesoume a perspectiva que presenta Afonso, é dicir, teño escoitado máis ocasións. Creo que dá unha visión lúcida de dunha parte do país e de unha forma de facer país que tenga ademais unhas bases ideolóxicas e unhas bases de feitos políticos ao longo da historia de Galicia que é bastante consistente e coherente esa interpretación. Outra cosa é que eu non son un nacionalista e por tanto teño diverxencias e creo que teño unha función importante a xogar. Ti distingues na análise esas dúas funcións, a función social e esa función institucional. O que pasa é que a función social é moi complexa de analizar, ou por menos de facela agora, sobre todo se entendemos a función social como unha función transformadora da sociedade, é dicir, non solamente entendendo a acción do nacionalismo como unha acción de aritmética para maximizar votos, senón como unha idea para extender nacionalismo, facer país, e todo iso é algo que nos quedou no tinteiro, porque non se ten falado aquí de que é ese concepto de nacionalismo, ata que punto pode haber un nacionalismo ou galeguismo transversal, cales son eses definidores desa concepción clara, non? E o que si teño a impresión, e vou tomar unhas palabras que dito para facer unha reflexión, pero decías que a veces é mellor que se equivoque a organización a que acerte unha persoa. E dende a óptica institucional eu teño a perspectiva, ainda que poida parecer algo simplificador, creo que é bastante realista. Eu teño a interpretación de que dunha función institucional os éxitos deberonse máis a unha persoa e os fracasos á organización. E digo non sino con lamento, non? E quero decir que se vemos a historia, ainda que sexa moi simplista, a historia electoral do nacionalismo galego vai vinculada a unha persoa que foi o seu referente principal nas súas pensións, e se nos poñemos incluso non somente porque no momento en que esa persoa non está en primeira liña, sino que empeza o declive, a situación problemática que estamos vivindo agora, senón incluso chama tamén a atención en que nesta conversa que tedes tido Fernanda e Afonso sobre toda esta cuestión, non aparece, por exemplo, en ningún momento a tarefa do goberno no cal o nacionalismo entra. No cal tampouco está esa persoa que ten sido referente. Dá unha mostra de ata que punto... Pero como que queres decir? Que o bloque rexeita, digamos? Non digo que rexeite, non creo que ninguén plantexe que rexeite, pero cando se falan... Pero non se presume desa xestión. Non digo ni que se presume, non, que supoño que se presumirá, presupoño. Que si quero dicir é que, ao falar do nacionalismo hoxe, o feito de ter formado parte dun goberno galego teria que ser un fito trascendental de cambio. É dicir, con un vicepresidente, con conselleiros, con forma de transformar o país. E ao final parece que a historia se construiu, de feito, a esas eleccións se foi con legado electoral que daba o candidato anterior, hai un declive xa con cando entra Quintana de candidato, e, por tanto, a expansión é como réditos que deixou Beiras, e no momento en que Beiras se retira, todo isto vai moito peor. E, por tanto, eu creo que esa é unha cuestión que ten que plantearse ese nacionalismo galego. E, para rematar, eu quería facer tamén dúas cuestións. Unha en particular, tamén me chama a atención de que se poña o momento nunca máis como un exemplo máis importante, ou un dos máis importantes do que pode ser a plasmación política do nacionalismo galego. Porque justamente cando ti o defines como a capacidade de autoxestión, de que o povo se levante pola súa dignidade. Sen embargo, un embargantes, ese movimento, esa sensación de loitar contra unha catástrofe natural e tamén unha reacción contra a mala xestión política non se ten vinculado a unha cuestión do que é o nacionalismo político entendido e vinculado a unha organización, sino justamente como un sentimento de país máis transversal que chegou a unha xeración e que foi vinculado, non digo a xestión mellor do que foi a organización nunca máis, pero no sentir da rúa foi algo transversal a moita organización e iso tampouco soubo capitalizar o nacionalismo galego. E para rematar a última cuestión, falemos tamén dos nacionalismos. Eu creo que o nacionalismo galego ten que tamén estudiar en profundidade ata que punto a equiparación que ten tido o noso proceso estatutario con respecto a Cataluña e o País Vasco permite un espacio político análogo en Galicia para o nacionalismo o que ten os outros nacionalismos. No senso de que, inda que sexa algo repetido, a saciedade é algo que é moi certo. É dicir, se o nacionalismo ten que buscar apoios e exteriorizar a súa presencia en todas as clases sociais, vincularse a uns nacionalismos de rexións cunha nivel económico e cunha plantexamento do que é a defensa do país moi distinto é algo que non se pode estender a todos os procesos electorales. Bueno, a ver, vamos a rematar con María, xa sei que son moitas ideas, pero seguro que eres quen vou ser moi de resposta.
moi rápida. Rápidamente, María, por favor. Sí, é moi rápido. O primeiro, se me permite, xa sei que está moi mal visto, pero como non teño outra forma de facelo, por si todavía está por aí ao outro lado do televisor, que espero que sí, quero mandarlle unha aperta moi forte a Martiño. O se estamos falando de cousas que non corresponden ao programa. Pero bueno, para Martiño. Vou ser moi breve, entre outras cousas, porque coincido bastante, penso con menos palabras, pero coincido bastante co que estaba a decir agora Gonzalo. Vamos a ver. Últimamente facemos a pinza e non sei. A cross collision. Vamos a ver se consigo explicarme. Eu estaba antes escoitando, efectivamente, atenta, porque é un tema que, por suposto, nos interesa. Eu dicía, vamos a ver, aquí penso que aquí esa dúa vertente, a social, a institucional, para min adolece, con todo respeto, dunha confusión. É dicir, que o feito de ter ese sentimento galeguista, esa transversalidade da que fala Gonzalo, non ten por que canalizarse necesariamente en votos ao BNG ou a un partido, digamos, oficialmente nacionalista. A ver, ti pensas, María, que un obreiro que vota o PP está alienado como non, o que pasa que eu aí xa non entro nas alineaciones, e demais, eu estaba no galeguismo, xa nos outros temas de esquerdas e demais xa non entro, e xa non digamos no de gobernar para os nosos, pero bueno, no tema do galeguismo, que era o que non porque xa foron aquí moi duros. Bueno, veña, vamos rematando que temos a Baltar agardando. No tema do galeguismo, mira, son unha cousa, eso, é un sentimento para min de patria e de terra, non de militancia ou de ideoloxía política. É dicir, se no Prestige saiu moita xente á rúa é porque estábamos a defender a nosa terra, a nosa Galicia, non porque fósemos máis ou menos nacionalistas. E iso tamén noutros casos dos que citaches, non? É dicir, eu penso que esa capitalización da bandera, do himno, da lingua, de Rosalía, Riso Castelao, non é boa, iso é de todos, é o noso patrimonio. E, polo tanto, pode ser, penso eu, que esa canalización de votos non sexa tanto eso, porque falta a parte institucional como pola apropiación de cousas que son de todos. E finalmente, e tamén en relación co que dicía Gonzalo dos problemas de organización, tamén penso que ao mellor que o problema pode estar en que, polo menos no que eu coñezo do nacionalismo, do programa do nacionalismo, non atopo, digo uns cuantos, non atopo solucións prácticas reais e axeitadas aos problemas da sociedade, da economía, etcétera, etcétera. Afonso. Sí, vamos, rematamos contigo. Rapidamente. Hai unha cousa, señor Goreda, que eu non estou de acordo. O panorama político galego é moito máis estable co vasco e o catalán e, sobre todo, dos nacionalismos. Eu podía empezar ahora a decir de siglas, sobre todo o catalán. O catalán é unha rotura constante, salvo CIO, e CIO é un partido moi novo. Non, sempre temos esa idea que nós somos peores e somos diferentes, e neso tamén non é certo. Despois, o declive do Bloque empeza antes, cando Beiras era o candidato. Non empeza despois. Contigo, Gonzalo, coincido dunha cousa. Se estás dun goberno, sexa municipal, sexa da Xunta, o que non podes é criticar ti o goberno. É que senón darlle á oposición o traballo feito. Se tú non valoras o teu, digamos, a oposición ten o traballo feito para criticarte e os votantes para que te van a votar. Se tú estás dicindo que o fixeches moi mal. Non, en comunicación, eso é un erro clarísimo do Bloque. Pero claro, era o Bloque daquelas, porque mentras gobernaba Bloque co PSOE, o señor Beiras e a outra xente do Bloque, que ainda estaba do Bloque, iban ás manifestacións con Galicia non se vende. E eu pregunto, que pasou daquelas movilizacións de Galicia non se vende? Onde está esa organización? Quen a financiou? Se cadra teño que contalo para outro libro. Non? E podes adiantar algo? Pois de momento non, pero eu creo que chega aí de cousa. E por que se rompeu, por exemplo, un entente que se viña producindo entre o nacionalismo de direitas, por así dicilo, os empresarios, que, por exemplo, das movilizacións agrarias pagaban os autobuses e cando foi da Cota Láctea. Iso viñase producindo, e o nacionalismo galego nunca tuvo problemas porque foi interclasista, sempre, e na súa concepción, ademais da súa concepción de ser unha frente, que iso, e ademais, digamos, aquí das outra cousa
do que falabas ti é que ademais e que ven moito que ver cos votos que falábamos antes. Moitas das propostas que facía o nacionalismo foron asumidas por os outros partidos políticos. E iso é un mérito, digamos, dos movimentos organizados que parece a algúns que lles cae mal. Non, se o PP ou outro, ou o PSOE, como decía Ceferino Ríaz, gracias ao nacionalismo, decía o do libro, conseguimos un estatuto de primeira. Se non chega a ser a presión do nacionalismo, non o conseguíamos. Afonso Eiré, temos que deixalo aquí. Muchísimas grazas. A ver se temos ocasión de retomar cousas que teñen que ver con este país, que sempre é moi interesante falar do que somos e do que queremos ser, sobre todo. Graciñas e sorte co libro. Eu estaba ali, verdad, moi recomendable esta peripecia vital e profesional en torno á historia deste país dos últimos 40 anos, con eses fitos que marcaron o devir do que todos somos. Graciñas. Moitas gracias. Imos facer unha pequena pausa de publicidade. Está Baltar agardando por nós e tamén o resto dos imputados da Pokémon, que xa lle dixen antes que son un feixe deles hoxe. Enseguida falamos de todos eles.